Os axentes da Policía Local de Boiro van seguir realizando as horas extraordinarias que sexan necesarias para a prestación do servizo ás 24 horas do día. Deste xeito, pretenden paliar a carencia de axentes motivadas pola falta de previsión das prazas vacantes durante os últimos 11 anos. E farano ademais sen recibir ningunha contraprestación económica. A decisión acordada polos axentes xa lle foi trasladada ao alcalde, José Ramón Romero. Por outra banda, o Concello xa aprobou a oferta de emprego público, na que se inclúen 4 prazas de axentes e unha máis de oficial, persoal necesario para poder garantir a continuidade do servizo que a Policía Local presta no municipio. Nas últimas semanas incorporáronse tamén ao servizo 3 auxiliares, pertencentes á lista de auxiliares de 2019, para reforzar así a plantilla de axentes. Estes axentes prestarán servizo mentres non se remate o proceso selectivo correspondente a este ano, que se tivo que suspender pola crise sanitaria motivada polo coronavirus.